A arquitectura é un dos elementos que Xermade pon en valor coa quinta edición dos premios Xermade na Historia. Unha investigación durante estes anos que se estivo facendo que é moi importante para un concello, máxime o noso de Xermade, que ten moita historia, e poder recopilar toda esa información para pasarlles ás xeracións futuras é moi importante. 5 edicións ininterrompidas, co cual non só os profesionais, senón toda aquela persoa que queira e teña interese pola investigación, polo patrimonio, pola etnografía, polo coñecemento cultural de Xermade, se pode presentar. A Deputación de Lugo apoia estes recoñecementos sobre a historia deste concello. É o mellor homenaxe que lle podemos facer a toda esa xente que fixo os nosos antepasados, os nosos betanceiros, que fixeron esas grandes obras de arte, esas grandes obras na historia deste concello. Os interesados en participar poderán facelo de forma colectiva ou individual, presentando os traballos baixo un pseudónimo. Tampouco hai límite por persoa, pero o máis importante é ter en conta a temática. Os temas sobre os que poderán versar os traballos deberán estar relacionados co patrimonio etnográfico e cultural do concello de Xermade. Tradicións, festas, ritos, arte popular, lendas, memoria histórica, costumes, literatura, arquitectura, etc. Para os cales habrá 2 premios, o primeiro que estará dotado con 2.000 euros e o segundo premio con 1.000 euros. Ademais, recolléronse nun libro investigacións xa presentadas sobre o concello. Xa hai unha publicación feita por esa Diputación dos primeiros premios de Xermade na Historia, dos primeiros 2 edicións, e, bueno, decir que sin estas axudas, concellos con limitacións económicas non poderíamos acometer estas investigacións nin ese traballo de recopilar a historia. Este sábado entregaránse nas xornadas interxeracionais rurais os recoñecementos da 4ª edición. Os interesados en participar poden consultar a páxina web que aparece en pantalla.